Ola amigos, grazas por estar un día máis con nós. Bos días, hoxe temosvos preparado un prato para os máis pequenos da casa, que seguro que lles encantará. Un polo con verduras e améndoas. A carne de polo é moi aceptada polos máis pequenos, porque é moi branda e fácil de digerir. Ademais, ten pouca grasa e é recomendable sacarlle a pel antes de cociñala. Aporta proteínas de moita calidade e tamén ferro de fácil absorción. Grazas, Olga. E os ingredientes que precisamos para este prato, témolos aquí todos. Un bo polo, que está collido baixo a denominación de Galicia Calidade. Laranxas, chícharos, azafrán, champiñóns, cenorias, chalotas, améndoas e tamén unhas patacas. Pois para a receita de hoxe imos empregar uns contrazancos e temos que separalos do polo. Senón, outra opción xa é cando os merquemos, dicirlle na carnicería que non los separen. Senón, dous cortes, un a cada lado do zanco, rompemos a metade e xa temos case que separado. Agora solamente temos que separar do esqueleto. Con un coitelo dámoslle o corte. Buscamos o xogo e separamos o zanco do contrazanco. O máis axeitado é preparalos sen a pel. O seguinte paso, imos preparar a salsa donde logo imos cocer os contrazancos. Sempre temos que poñer unha pota que sexa moi axeitada a cantidade de comida que imos preparar. Con iso evitaremos que se nos peguen, que se nos queimen e que se cociñen antes tamén. Unhas culleradas de aceite que se vai aquentando e imos engadirlle unhas chalotas. Podenos quedar máis fermosa tamén porque a violeta é un pouquiño diferente do que estamos acostumados. Engadindo que se vaya fritindo. Deixámola que se vaya fritindo un pouquiño. Imos engadirlle tamén unhas cenorias. Imos engadíndollas, que se vayan fritindo lentamente, xa case está, e logo imos engadirlle tamén os contrazancos. O azafrán, unhas hebras, que xa os imos engadindo. Que se nos vayan facendo un pouquiño coas verduras e co aceite, que se nos doren un pouquiño, daremoslle outra volta e logo poñeremoslle auga e deixarémolos cocendo. Mais adiante remataremoslo coas patacas e tamén coas améndoas. Imos lavar os champiñóns primeiro. Os máis pequenos deixarémolos sen cortar e os máis grandiños podemos darlle un corte a metade. Salgamos. Poñémoslle auga, cubrimos, así, xa vedes que se ve un pouquiño aínda o contrazanco de polo, non? Non temos falta de encher a pota, así vai nos chegar. E para aromatizar un pouquiño, imos engadirlle unha pela de laranxa. Estamos pelándoa máis ben fina, non? A parte branca da pela, se a poñemos a cocer, vai nos soltar un amargor. Non queremos, entón, deixaremos solamente a parte máis delgada. E tamén lle engadiremos unha pouca fariña de améndoa. Ademais de que nos vai espesar un pouco estes contrazancos, vailles a dar un toque. Pois coa pataca xa pelada, imos cortala en cadradiños e hoxe imos preparala na pota. Imos facerlla guisada co contrazanco de polo. Unha vez que o polo está xa casi cocido, engadímoslle as patacas e tamén os champiñóns que, aínda que parece un bo prato deles, unha vez que estean cociñados, vanse quedar na metade. E uns chícharos, así vai nos chegar. Deixaremos aquí cocendo todo uns 7 ou 8 minutiños
E logo remataremos empratando, levando os contrazancos á mesa, que é o seu sitio. Seguro que co prato de hoxe os máis pequenos van a disfrutar moito na mesa. Xa vedes as amendoas. E temos rematado uns contrazancos de polos con verduras e amendoas.